Bueno, amigos e amigas do Comer e Falar, estamos arrincando este Comer e Falar de hoxe especial dedicado á Festa da Castaña. Aquí estamos un ano máis, escoitamos de fondo como os bombos se moven, pois meneando esas castañas como ten que ser, os maestros asadores están aí listos e preparados, escoitamos de fondo a música de Caurel Lóuzara, isto é o son da festa. Este ano no Souto da Carroza, en Folgoso do Courel, estamos arrincando este Comer e Falar e o temos que facer como sempre cos maestros asadores. Voulle pedir a Rosalía que entre para dentro para que poda chegarse aquí. Vamos a aproveitar para coller a noso amigo Antonio, maestro asador, como estamos? Moi ben, perfectamente. Un ano máis. E con boa compañía mellor aínda. Bueno, oye, a verdade é que é un contraste interesante ver o vento que facía o ano pasado. Non me conta que tamén non me viche. O día que temos hoxe, porque o ano pasado lembremos que estábamos baixo unha ameaza de temporal, etcétera, que de feito ainda lembro verse aí algunha carpa levantándose. Tivemos unha dana parecida de Valencia. Efectivamente, desgraciadamente de Valencia, pois mira, aquí tivemos moita sorte e as cousas foron ben, non? Antonio, un ano máis, ti cantos levabas xa? Nesto das castañas? Sí. Moitos, non perdín a conta xa. Bueno, e para vos este sempre é un día especial, non? Porque a xente dirá, bueno, xa están acostumbrados, é o de sempre, pero o día da festa é un día especial, non? Especial, moi especial. Para min, moi especial. Eu, baixo ningún concepto, perdo. Se eu perdo, entonces será porque teño algo grave, hai problema grave. Bueno, dende que hora estades aquí? Eu cheguei ás 8:30 da mañá. 8:30, espera que nos está dando aquí. Estámonos afumando, a ver. Estámonos afumando. Digo que dende as 8:30 da mañá aquí. Dende as 8 da mañá aquí, sí. Viñen a encender o fogo, colocar os tambores, cargar os tambores de castañas, ter castañas asas para cando chega a xente, pois hai que ter un mínimo para poder satisfacer a xente. É un dato interesante. Canto tempo antes tedes que empezar a encender o lume e canto tempo máis ou menos está a primeira tandada de castañas? Mira, con 3 horas está a primeira tandada. 3 horas? 3 horas, con 3 horas. Hai que empezar 3 horas, a partir de 3 horas está a primeira tandada. Claro, e desde esa primeira tandada logo veñen as seguintes para ir tendo castañas todo o rato, claro. Exactamente, pois temos que continuar para que haxa castañas hasta que chegue, hasta que a xente se farte e diga non queremos máis. Bueno, o que mola é sodes o espectáculo, porque todo o mundo se achega aquí, ve como estades traballando. Sin problema ningún. E iso mola, non? Ver como a xente se interesa polo que facedes, polo que estades aquí. Polo que estamos facendo, todo o mundo se interesa, todo o mundo ven a saludar, todo o mundo che dá un boa, ai, que están vos as castañas. Eso reanima che a alma, polo menos. O sea, que xa que traballas, polo menos a satisfacción de facelo ben. Para os do Caurel esta xornada é un placer, non? Un placer. Cada ano, un placer. Bueno, vos deixades... Un placer moi enorme. Claro, aproximadamente a que hora soledes acabar de asar? Quero dicir, cando se acaban as castañas, está claro, pero... Non sei, o ano pasado como fixo moi mal tempo, pronto. Pero fai 2 anos, tú non sei se recordas, pero de aquí acabamos sobre as 10:30 da noite. 10:30 da noite? 10:30 da noite, e tiñamos que a linterna do móvil mirar a ver se estaban asadas ou non. E aí estabades a xente queixábase que salen algo crudas, pero hai que non sei, co móvil non as vexo. Claro, é que poñerte aquí no Souto, cando xa é noite, non é nada fácil. Non é nada fácil, para nada. Bueno, estamos grabando esta entrevista, estamos vendo o ambiente que temos ao redor, escoitamos a música de Caurel Lóuzara de fondo, ti estabas aí cantando xa. Isto ponlle o pel de galiña, non? Sí, a mí me encanta. Además, todo o que sea festa, bienestar, música, é o mellor que hai. E pa máis... É con vos amigos. Con vos amigos. E con este son de fondo, con este día, este sol pegando aquí... Sí, maravilloso. Non hai máis palabras que decir. Pois aquí tedes Antonio, un dos maestros asadores, o resto de compañeros que están por aí, que despois... Alberto e Carlos. Efectivamente, que están dándolle... Que estopan as castañas. Están bravas. Oye, por certo, Antonio, este ano un pouco máis de castaña houbo, non? Afortunadamente. Sí, afortunadamente houve moita máis castaña que os outros anos. É millor. Tuvemos moita máis choiva, pero tuvemos máis castaña. Por certo, que variedade normalmente é a que estades asando? Aquí hai moita variedade, aquí temos como 40 variedades de castaña no Caurel.
E aquí asando máis ou menos, que cales son as que coincide? Sobre un pouquiño de cada, Un pouco de cada. Un pouco de cada. Pois aí está esa riqueza que ten o Cabrel precisamente coa castaña, toda esa gran cantidad de variedades que ten. A variedade, que hai moita variedade, demasiada. Bueno, ímonos a apartar de aquí, que nos vamos morrer afumados aquí dentro. Bueno. Antonio, grazas un ano máis, Un placer por tervos aí co meu lado. Vale.